Isto é un fachuso, e neste vídeo imos falar sobre o que é e o que significa nas festas do Pampallín. Encadrado no ciclo do maio, o Pampallín é unha celebración á vez lúdica e ritual que procuraba a bendición das colleitas. Concretamente, este é o nome que recibía unha variedade das festas de alumear o pan levada a cabo no actual concello de Outes. Deste xeito, o 30 de abril comezábase a cerimonia esparexendo nas agras auga bendita previamente recollida en Pascua. Máis tarde, ao se poñer o sol, prendíanse os fachusos mentres corrían e cantaban: "O Pampallín, o Pampallán, aluméalle o meu pan, as espigas coma carballos e os gás coma bugallos, o Pampallín, o Pampallán", etc. Co tempo, esta festa foi perdendo a súa esencia a partir da década de 1970, a vez que morría a sociedade tradicional agraria. Con todo, este ano 2024 o concello de Outes pretende recuperar esta bonita tradición incorporando os fachusos na festa que terá lugar o día 30 de abril na Serra de Outes e a que vos convidamos a acudir. Feliz Pampallín e felices maios!